Un único destino, pero múltiples opcións. Así se presentou a Mancomunidade do Salnés en Fitur. O organismo propón gozar da comarca a través das múltiples actividades que ofrece, entre elas vinculadas á natureza e tamén ao deporte. Un abano amplo de propostas que van máis aló do sol e da praia e que serven de elemento desestacionalizador do sector turístico. Pois foi unha proposta para amosar o mundo e as distintas actividades que se poden facer na nosa comarca. A nosa comarca ten praia, ten montaña, ten rutas, ten patrimonio. Entón, queremos dirixir un vídeo destinado ao que pode facer todo o mundo, a xente xoven, as familias, a xente máis maior. Foi para dar a coñecer todo tipo de actividades que se poden facer na nosa comarca. Temos, como dicía antes, temos interior, temos rutas, temos patrimonio que visitar, e a xente que ven a nosa comarca xa o sabe, de feito. Por iso, hoxe, o que queríamos aquí é que se activaran na nosa comarca e amosado este tipo de actividades, desde senderismo, deporte, ocio. Aproveitando o seu paso por Fitur, a Mancomunidade do Salnés mantivo varias xuntanzas centradas no fomento da actividade turística. Unha desas reunións foi con lotarías e apostas do Estado, outra cunha importante tour operadora chinesa. Temos claro que lles gusta a nosa zona, que lles gusta o noso marisco, a nosa gastronomía, os nosos paisaxes, que lles gusta facer o camiño, a variante espiritual, e simplemente potenciar as relacións e chegar onde temos que chegar, que é o que estamos traballando. A tamén alcaldesa de Meis presentou en Fitur a súa localidade como municipio diferente ao resto do Salnés, un concello interior que vive a natureza dun xeito único. Se queremos que o noso concello se dé a coñecer que é un concello totalmente distinto a todos os demais que nos rodean, con un turismo de natureza, de tranquilidade, era un momento oportuno para facelo. Acabamos de chegar ao goberno e queríamoslo facer xa. Nos puxemos a traballar desde o primeiro día para poder estar aquí hoxe en Fitur, e a verdade é que creo que sale unha presentación ben bonita que lle gustou a xente, vamos. O municipio presentou o vídeo O teu camiño interior, unha peza na que se fai un repaso por algúns dos enclaves patrimoniais e paisaxísticos máis singulares, xunto con algunhas das actividades impulsadas nos últimos meses no concello, como a Feira Meus Viños.